días, teño unha pregunta. Como se di en galego de huelle? Carai, vai a preguntiñas nivel pro. Ben, para empezar, a palabriña nin cara aparece no dicionario da Real Academia Española. Pero tras un intenso traballo de investigación, creemos que te refires a de como o proceso polo que se eliminan os depósitos formados durante a fermentación nunha botella de viño espumoso. Pois iso en galego pode dicirse de tres maneiras Degolación, degolamento ou desgorxamento Toma castaña